Na miña vida, a influencia que tivo o centro foi abrirme todas as opcións, unha serie de opcións novas que eu nunca me plantexara. Eu antes tiña unha vida moi movida, moi activa polo meu traballo, estaba todo o día viaxando, coñecendo xente e tal. Claro, cando iso para de golpe é como un mazazo, non? Porque parece que non encaixas, sobre todo non encaixas a nivel social, non? Que é o que sempre digo. Ti podes encaixalo, pero a sociedade é a que te crea barreiras. E barreiras tan absurdas como chamarte 20 veces ao día campeón pola rúa. Que campeón? Non son máis campeón que ninguén, estou adaptándome ás circunstancias, non? Por exemplo. E cando chegas aquí, vas así con certa reticencia, non? De, bueno, outra vez médicos a mirar, tal, o de sempre. Pero chegas aquí e outro enfoque totalmente diferente. É como que estás de repente estancado na túa casa, coa enfermidade e todo as consecuencias dela, e de repente abrenche unhas portas onde te axudan, implícanse 100%. A verdade é que foi un cambio radical no proceso da miña enfermidade, en todos os niveis, tanto social, como terapéutico, como de axudas externas. Independientemente de facer outras actividades no centro, están máis centrados na miña rehabilitación, na mellora das miñas condicións físicas. Vamos, que non é unha terapia ou uso de ir ao médico, a rehabilitación, que danche, digamos que, como un paso máis que facer na túa vida, non? Teño reunión con xente de aquí, con usuarios do centro, estou desexando que chegue, porque, bueno, é ampliar o círculo, non? Unha das patas que sustentan a vida de cada persona, familia, amigos, moza, amigos do cine, amigos de manualidades, pois isto é unha pata máis que é moi forte, a min gusta e axúdame. Kogami, 35 anos avanzando contigo.